A miña capacidade de indignación chega a límites extremos cando o goberno intervén neste pleno. Vira aquí a decir que o Partido Popular se preocupa por o empleo, se preocupa por o empleo dos amigos, non máis que ver como o presidente de votación da Coruña pedía emprego para un amigo. Pero que a conselleira de Facenda descoñezca a reforma laboral do Partido Popular é unha tomadura de pelo. Como nos pode gobernar alguén que descoñece as normas que contra o emprego aproba o seu propio partido? É unha barbaridade que vostede diga aquí que o emprego e o despido despois da súa reforma laboral dependa de que sean causas probadas económicas ou organizativas. Vostede se leu a reforma laboral do seu partido? Vostede sabe que a reforma laboral permite despedir por causas económicas futuras previstas e, por tanto, non demostradas? Como é posible que veña vostede aquí con tal desinformación sobre a reforma laboral do seu partido? Vostede está inhabilitada para ser conselleira de Economía cando descoñece un elemento tan fundamental como este. É inaceptable que un membro do goberno veña aquí a dicir que unha lei do seu goberno di unha cousa que é a contraria que a que di. Ou non a lei ou nos está tomando pelos cidadáns. Non se pode vir aquí a dicir que o objetivo da reforma laboral é que a xente se quede nas empresas. Porque se fose así, como é posible que no mes pasado creceso de desemprego un 3,8%? Como é posible que estemos nos 6 millóns de desempregados? Como é posible que en Galicia superemos os 300.000 desempregados? Como é posible todo eso se fose certo? As cifras se poden utilizar como que é. Pero para vostedes desapareceron as cifras no 2009. É que non hai desempregados neste país desde o 2009. É que vostede, como pode plantexar aquí falsidades e mentiras? Bueno, é certo que está da mano o señor Feijó, que hoxe deu un exemplo de como se mente. Pero vi aquí a plantexar que o tema da baixada salarial é un tema de acordo entre partes de desconhecer a realidade e enganar. Voy a dar o primeiro dado. Ese acordo de moderación salarial se produce en xaneiro de 2012 e a reforma do Estatuto dos Traballadores se produce en xuño de 2012. Por lo tanto, ese acordo de moderación salarial, que é un nombre un parto, foi eliminado de facto por unha reforma salarial aprobada 6 meses despois do acordo. E nesa reforma salarial, cando vostede dice que os salarios dependen do acordo entre partes, é certo. Claro que dependen do acordo entre partes. O salario mínimo non, o fixan vostedes se non o queren subir. Pero ese acordo entre partes debería de ser entre partes iguais. E na reforma salarial vostedes eliminaron a negociación colectiva de facto. Quitaron a posibilidade de que os traballadores defendan os seus intereses. Por exemplo, a eliminación da outra actividade. Que significa a eliminación da outra actividade si un ano despois do convenio non chegas a un acordo? Pois que se non chegas a un acordo, te vas ás condicións do estatuto. E iso significa que se están aceptando cousas para non retroceder 20 anos nos acordos. Pero non só iso. A súa reforma laboral vai en contra desa negociación porque permite o descuelgue das empresas dos convenios. Vostede descoñece a normativa laboral. É inaceptable que veña a responder sobre algo que vostede descoñece. E é tanto que descoñece que nos toma o pelo. Cal era o objetivo da reforma laboral do Partido Popular? O modelo británico. Eliminar a negociación colectiva. E iso foi o que vostedes conseguiron. ¿Sabe vostede que o número de traballadores que están fora de convenio aumentou un 60% desta reforma laboral? Eses convenios eran os que garantizaban a igualdade de acción e a capacidade de negociar. Pero vostedes non. Vostedes eliminaron a capacidade de negociación colectiva porque o que queren é un acordo individual. E para iso, para o acordo individual, poseen vostedes un exército de 6 millóns de desempregados. Para que haya un acordo equitativo, ten que haber equidade na negociación. Que equidade na negociación existe cando un traballador vai pedir emprego a unha empresa e fora hai 6 millóns de desempregados? Que capacidade para negociar en condicións xustas ten ese traballador? Me queren vostedes explicar. Eu entendo que cando se fala de desemprego e cando se fala de situacións límites e salarios baixos no Partido Popular que escoste entender o que eso significa. Porque neste país o que máis se valora para acceder aos empregos nas empresas das concesións públicas ou tamén, por exemplo, como na Consellería de Sanidade ou ascenso no posto de traballo, o que máis se valora non é a titulación, o que máis se valora non é a experiencia. O que máis se valora é poseer o Partido Popular como carné de filiación ou ser familiar de alguén do Partido Popular. Verdade, señora Consellera? Eso é o que se valora neste país. E, por tanto, é indecente que a máxima responsable de economía do goberno vende aquí a falar dunha legislación dicindo o contrario do que di. Espero que
poida entender a miña indignación cando vexo que estamos en manos de conselleiras irresponsables que veñen aquí descoñecendo do que falan. Eu podo entender que un desempregado descoñeza a legislación. Podo entender que calquera subilado non conecta a legislación concreta que lle afecta. Pero que vostede veña a comparecer aquí a falar de salarios e descoñeza en que consiste a reforma laboral é unha tomadura de pelo e a invalida a vostede como conselleira.